Opa, xentiña da boa! Tardaba a veros, sí señor. Xa pasaban máis de 24 horas, entón xa me facía, me palpitaba a pataca, non? Por veros. Bueno, pois hoxe igual volvemos a esas cousas sinxelas e orixinais. A un produto que se está facendo en Galicia xa. Bueno, o produto xa é galego porque un repolo sempre foi galego, non? Pero cun tratamento específico. Isto é como os coches de alta gama, non? De que xa veñen con unha elaboración, con unhos cousas de gama, non? Xa listas para cociñar e para directamente engullir. Pois con ese produto imos a traballar hoxe. E quen vai a ser? Vai a ser o gran Rafa Durán quen vai a ir a por el. Pero antes vou vos presentar as cousas. Mirade, sincero. Collín a parte proteica que vai a ser un anaco de, neste caso, de listado, de túnido, de melva, o que queirades, como se queredes pasar deste peixe e meter unha carne. Pareceme perfecto. Mellor branca, si, eu penso que dalle mellor branca a este prato, non? Pero me dá igual. O que queirades. Aquí o interesante é ver como imos a facer, como imos a tratar este tipo de elaboración con este repolo, non? Temos un cogombro que é para refrescar a boca. Porque o kimchi, que é o produto que imos a traballar hoxe, sí que ten ese deixeo que ten de aquí no padal, sabedes, non? De, uopa, esto é mellor co sintrón. Vale, para misturar con este kimchi, imos facer un poquinho de salsa. Para a salsa precisamos un par de cebolas, un pouquiño de azúcar moreno, un pouquiño de chile en pó ou pemento, se queredes doce ou picante. Aquí depende de cada vos, porque o kimchi xa por sí xa é lixeiramente picante, polo tanto, cada cal. Aquí teño un pouquiño de salsa de soia e aquí un vasiño de caldo. Neste caso de verdura, de caldo de verdura, cas dúas cebolas. Estes son os fideos chinos. Por que trouxen fideos chinos? Porque están nas estanterías dos supermercados. Non ten máis. De verdade que non ten máis. Porque se tedes unhos espaguetes na casa, valen perfectamente, exactamente igual. Que pasa? Que me dixen, oi, pois mira, é un produto que moitas veces pasamos, vemos, non sabedes como facer, están aí, temos medos de... Non ten nada, non hai nin que cociñalos. Imos vindo pouco a pouco. E non me queda nada, quedame o principal, o kimchi, pero para iso está o gran Rafa Durán, buscando aí. Outro día subía cunha gaivota polo Miño. Bueno, pois agora vin por aí pola costa ártabra baixando nun submarino por aí abaixo. Non sei a donde iba. Ou eso dicen as noticias. Señor Rafa, amigacho. Oído na rúa, chef. Por suposto que si, o reporteiro recadeiro sempre preparado e para iso hoxe estamos en Noia para levarche o kimchi. Se o chef quere kimchi, nós levamos kimchi. Por certo, que é o kimchi? É un repolo fermentado, unha cousa así. Ah, vale. Unha col fermentada. Col, sí. O que eiras? Pois xa estamos cun dos artífices deste kimchi. Ele Tomás. Bos días. Que é o kimchi? Bueno, o kimchi é un fermentado. É col fermentada con cebola, mazá, xenxibre, allo, cenoura. Vale, como sería o proceso para que nos quede claro? O primeiro, vamos cortar os vegetais pequenos, sí? Isto é coliflor. Isto é unha col lisa, sí? Col lisa, vale. Interésanos romper as células vegetais en parte, non? É un traballo que vamos a facer co coitelo e que tamén a sal, mediante un maxaxe, cando todo este picado, sí, tamén non lo vais a facer, non? Cortamos col, cebola... O primeiro que picamos sempre é a col, non? E mediante a sal facemos que as células vegetais se rompan e que os vegetais empecen a soltar os seus propios xugos, sí? Correcto. Por eso damos este masaxe inicial, non? Para fomentar iso, non? E vou despois darlle un reposo para que suden os vegetais e solte o xugo, non? Porque cando se produce a fermentación, o que te interesa é que os vegetais non estén en contacto co aire, sí? Senón que estén sumerxidos neses xugos. A cenoura que xa teñamos listos, que a cenoura está aí tamén picado o xenxibre e o allo tamén, quedaríanos a mazá.
Sempre leva estes ingredientes ou podense variar? Esta é unha adaptación do kimchi aos produtos que temos aquí en Galicia, non? E recordamos, unha receita originaria De Corea. de Corea. E despois un dos ingredientes fundamentais, o Pimentón. pimentón. Neste caso é un pimentón que está en escama. O nivel de picante é xa ao gusto, non? Entón, en Corea fano moi picantes, sí? Xa. E para que se utiliza o kimchi? Pois é un aditivo a moitos platos, non? Digamos que en Corea é como ter o aceite máis o sal na mesa. Eles usano como un complemento para moitísimas cosas, non? Entón temos toda a mestura feita e agora ten que fermentar. Sí, nuns 3-4 días estaría listo para empezar a degustarse. En 4 días? Sí. Podes empezar a comer dende o día 1, non? Pero para que collas os toques ácidos estaría a partir de 3-4 días. Eu quero ver o produto final, pero tamén quero falar cunha persoa que se encarga de distribuílo. Por suposto. Que é Naya, non? Naya. Naya, deixoche aí co kimchi, vale? Gracias. Graciñas, Tomás. Naya. Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk? Innocent. Naya, entón, como se come este kimchi ou con que? Nosotros en casa lo comemos mucho con lentejas o con garbanzos. Sí, con lentellas. Sí, así sea nada más la salsita o también con la col y el resto de los ingredientes. Con mejillones, simplemente la concha del mejillón. Como se y un fuese unha poco- vinagreta en frío. Exactamente. Qué rico, qué Sí, rico, qué Y rico. o una tosta de pan con un poco de aguacate y kimchi, queda genial. Xoanqui, creo que o produto ten moita saída. Espero que des boa conta del, que sei que sí. Eu quedo aquí probando esta maravilla. Che mandamos cantas caixas queres. Bueno, xa se encarga aquí Naya. Naya, graciñas, No, a ustedes. A ver. Pica, pica un pouquiño. Poco. Está bo. Que o disfrutes. Está boísimo isto. Gústame. Cómelo todo, Sí. Pica. Picadí. Pensa que é unha velutina, non sabe? Témolo. Aí, o arrecendo, para algún aquí no prato digo, outros dicen, Sabedes a que me refiro, non? É cando faz como o caldo de repolo. Pois unha cousa parecida. Dende logo, eu só vos pido unha cousa, que probedes. Unha vez que probades, xudgade, pero dar esa oportunidade. É o que dixo a compañeira aquí, que incluso para infinidade de cosas, como base de calquer prato. Comezamos polo norte. Ben, isto como voi ao final, isto tamén, polo tanto, imos a comenzar con estes ingredientes que temos aquí. 4 cousiñas doadas de cociñar. Ai! É o que nos fai falta. Home, agora sí que é certo que temos máis tempo na cociña, porque, home, pasamos máis tempo na casa. Non? Pero agradécese moito, cociñar con 4 cousiñas, e non me digades que isto é que non hai que ni sair a por el para facer esta salsiña, que vai a quedar estupenda, xo veredes. Bueno, pelamos a cebola. Ven para cá. Esta das braviñas, vedes como está húmeda toda por aí. Mi madriña querida, como vou chorar hoxe, Dios mío. Ai. Vou parecer un alma en pena por aí adiante. Nin gafas, nin nada. É eso que agora comprei as gafas con cristales grandes. Cando fun ao óptico, xo dixen, dame unhas gafas, como as queres grandes? Pero como de grandes, grandes. Claro, eles non entenden. Os que pelamos moita cebola e que nos choran os ollos 30 anos despois, porque eso que dinde, eso do novato. Ao principio choran os ollos, pero despois xa deixan de chorarte. Chorante igual. Ou será que eu son moi sensible? Ou non sei. Bueno, sacamos unha tixola, Veña, vai nos chegar esta? Sí. Vai nos chegar esta, sí. Chisquiño de aceite de oliva. Aí vai. Fora. Prendemos o lume. E comezamos a traballar. A ceboliña, pequeniña. Se queredes. Tamén, pequeniña se queredes, porque así tamén perfectamente. Imos formar a salsiña igual. Así que
si vos apetece atoparvos con eses hiliños de cebola e tal, me parece moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Aquí que teño o cu, xo retiro, fora, e ti ven para cá. Esta primeira capa. Ben. Vede, xa comeza aquí, vou quitar os fuciños de enriba dela. Moi ben. Unha para o norte e outra para o sur. Vou na botar toda. Outro día preguntame, sí que estou chorando, estou chorando, pero caen máis vaguas xa pola... Outro día preguntame, pero por que se usa tanta cebola, sobre todo nas salsas? Moi sinxelo. Usas a cebola porque é o que fai que o espesor, fai que salga un poquinho de espesor. Vale, o que fai, digamos que é o que nos axuda a que teña corpo. Préstase moi, moi ben. A ver, eu estou usando unha vermella e unha branca. Ai, que eu... Repetimos, a cociña da Meixeiras aquí admite moito, É dicir, que non tedes a vermella, non me dades a por a vermella. Home, unha usa ádea. E se non tedes ninguna, pois así, da horta por ela. Non, o mercado, como veixades. Pero da igual, que sexa branca, que sexa vermella, de acordo? Estamos facendo a papatoria que papamos na casa, a rica, a de aforro. Eso é moi importante, E cada vez máis. Eu cada vez doulle máis importancia ao reciclaxe dos alimentos, a estas cousas que xa temos preparadas previamente. Moita importancia. Porque creo que a teñen. Non tiramos nada, por favor. Nada. Con ese pan que sobrou, inventado que faga falta. Aunque, bueno, a ver, que botarlle das pitas un anaco de pan tamén é unha inversión, Non está tirado. Moi ben. Vale. Son feliz con estas receitas. Cando vexo tan pouquinha cousa, digo, joder, que relax. Sí. Vale, veña, un trapiño. E aquí o único que temos que facer agora é coller unha culler de pau. Esta, váleme. Vou botar moi pouquiña sal. A sal non a vou botar agora para salgar, A vou botar para que sude un pouquiño esta cebola. Por eso digo de moi pouquiña. E agora remexer, ben, para que esa sal impregne toda a cebola e fagas un pouquiño antes, sí? Explico por qué, por o sal. Porque temos salsa de soia. Cando temos a salsa de soia, aí temos que ter cuidado. Despois, se queremos meterlle cousas máis salgadas, vale? Temos que pensar moito nos produtos que temos a botar despois ao prato. E cando facemos uns mexillóns e botamos e solta a auga dos mexillóns, cuidado que eso é sal. Por lo tanto, aí temos que ter moito cuidado. Bueno, moi ben. Mirade, nada, o chisco deste ollo que vou terminar de rustrir esta ceboliña. E vémonos agora. Ata agora. Estamos de volta, xa vichedes que nada, non? Vede, mirade. Os fideos chineses, que son uns fideos de arroz. Tampouco ten tanto misterio, Por lo que comentaba antes tamén, xa teño isto como quero telo, con este arrecendo, con este rollo torradiño e tal, que nos dá un sabor espectacular. Vou a preparar, vou deixar isto aquí. Vou salgar a auga? Non. Por qué? Soia, cuidado. Isto listo para cando este comece a ferver. Cando comece a ferver, retiramos, miramos o paquete por detrás, canto é 4 minutos. Vale, pois 4 minutos. Se despois vamos a traballar un pouquiño máis con el, 3 minutos, 2 minutos e medio. Por qué? Porque vamos a traballar con el un pouquiño. Vaise cocer un minutiño máis aquí, nesta salsa. Por lo tanto, en vez dos 4 minutos que nos manda Yin Sun Chuan, do fideo chino, o que vamos a facer é 3 minutiños. Estamos de acordo? Moi ben. Pois aquí, que xa temos esta cebola como ten que estar. 9, 8, 7. Seguimos traballando con un pouquiño. Non vou manchar todo isto, porque solamente me fai falta un pouquiño. Vamos a ser porquiños.
Elemento 12. Unha culleriña de azucre moreno. E inmediatamente remexemos. Oh, ai, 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 rico, rico. Rico, rico, cousa máis espectacular. A min abre un ganaco de pan, meterme isto dentro e xa me chega. Máis caña, máis caña. 9, aí, todo para dentro, o vasiño vai enteiro. Non preocupedes que aí buscamos o espesor da salsa. Ca evaporación. Vale. Aquí dentro onde imos a meter os fideos. Vale. Bueno, pois xa o temos. Xa o temos un pouquiño así de salsa de soia. Non vos pasedes, Como 2 culleradas así, máis ou menos botei. Xa o retiramos. Fora. E fora. Aquí a cor xa é para meter aí o anago de pan. Aquí, cando estou na cociña, teño que facer o Bruce Lee, non? Facer un paca, paca, quita, quita. O Bruce Lee ou o gaivota, porque tamén pareces así un pato. Listo, non quero cocer máis, non. Porque senón vaise meir toda a salsa e cando bota aquí os fideos non vou a tela. Non pasaría absolutamente nada. Collemos un poquinho de auga que este que temos quente, correximos e nada máis. Vai a haber sabor, Non vos preocupedes. Inda que sexa auga, vai a haber sabor. Sobradamente. Vale. Esperamos a que levante o fervor. 6, 7. Pouco a pouco, total son 3 minutiños. E agora, collemos outra tixola. Que será por tixolas, isto é casa grande. Aquí tixolas sacamos, parecemos o mago Teto. Aquí. Esta váleme. Piquiniña. Deixamos aquí, vale? Isto pasamos para aquí. Ahora sí que estuvo en modo DJ. Ahora sí que estuvo en modo DJ. A ver quen me para. Deixamos que encer o número 6. Pouquiño a pouco. Collemos un prato. Este. Grandeciño. Sí. Ben. Collémolo túnido. Isto vou no deixar aquí. Isto é sésamo. Sementes de sésamo. Non é obrigatorio. Receita aberta, Aquí o importante de todo é que vexades un pouco como usar o quinche. De feito, vou non facer de 2 xeitos. Un xeito que vou incorporar un pouquiño así, un par de culleradas, e outro que vai ir en cru. Que para min, en cru, me refiro, isto xa está preparado. É o modo ideal, para comelo. Agora, collemos. Como queremos? Así, perfecto. Eu non, a min gústame traballar con eles así en anaquiños. Entón, imos a facer así. Así. E así, en 4 anacos. Pareceme moi ben. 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 E ben. Fora. E fora. Vale. E agora, aquí e non aí. Aquí. Aceite de oliva. Un pouquiño. Aquí temos grasa, É un peixe azul. Por lo tanto, non vos preocupedes. Pero sí que eu creo que me vichedes moitas veces facer isto. Prefiro botarlle aceite, o peixe e incluso a moita carne fora da tixola e aquí, que na tixola. Por qué? Volvo a repetilo. Xa sei que me repito, os que me vedes todos os días dicen, pero xa o dixeches o mes pasado. Xa o sei, pero que non estuvo o mes pasado. Moitas veces queimamos o aceite. E iso xa comezamos aí con toxicidade. Polo tanto, así casi temos a garantía de que non vai haber problema. O que sí que temos que ter é o ferro, o ferriño ben quente, 8, 9. Quedamos co ombro. Por aquí, imos a botar algún
xa algunha semente e vou deixar a última para empratar. Unha pouquiña para empratar. Imos a hidratar isto porque se me apagou. Ben, e témolo. Listo, imos para aquí. Imos a deixar, que aí está. Sabedes que pasa con estes bichiños, non? Con os túnidos. Os túnidos que teñen é que poden secar é como a peitúa de polo, aí por compararlo de algún xeito cos que identificades máis o produto de terra. Aquí non pasa nada, porque o centro quede un pouquiño con ese cor vermello. Como sabemos cando temos? Sabémolo porque vai cambiando a cor. Vai se poñendo branco, vai subindo a cor hacia arriba. Imos facer estas dúas, non, vamos facer todo. Non vai quedar. Ao mellor no prato non vai a ir. Pero no lixo tampouco. Teño aquí a mellor xente do mundo. Aí detrás dese ollo. É un deses que están aí, que están preparados sempre co garfo. Resulta que anda ca cámara. E aquí no bolsillo, aquí sempre ten un garfo, anda ca cámara así. A tropa da boa. Vale, vemos o branquiño, xa empeza a subir por o branquiño. Coño un prato, mexeiras, que hai que quitar isto. Aí está. Xa comeza a subir o branquiño para arriba. Quieto. Dalle a volta, eso é. Dalle a volta, aí o temos. Ve de la cor. Listo. Eso é. Ao 9, Tope de power aquí. Isto o temos fervendo. Apagamos. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fora. Os fideos chineses. Para dentro. Canto? Lo dixemos, 3 minutos. 3 minutiños. Cando teñamos os 3 minutiños hidratados isto, emborcamos aí, frotamos e listo para comer. Doado de todo. Antes, este paso sí que o tedes que ver. Isto, somente un pouquiño, só un pouco, é dicir, así, vedes, unha culleradiña nada máis, bueno, un pouquiño máis, ben. Son galego e levo nas arterias, elo, aí está, sí señor, listo. Uau, arrecendo, muchachos, bien, me cae, Dios mío, aquí vamos a meter gol, hoxe vamos. Hoxe ganamos a Champions League con esta receita. Que ben, que ben, que ben, que ben. Non me queda nada, porque isto prácticamente o temos hidratado. Isto acabo de apagalo, de feito vou retiralo xa. Vou retiralo xa. Xa debe ver. Isto está perfecto. Reservamos aquí. Non o quero máis pasado, e que nin de coña, vamos, así, vai. Eso é. Ben. Isto que molesta moito fora. E isto que xa pasaron eses 3 minutiños, aí está. Adentro. Agora separo. Bueno, amiguiños, amiguiñas, deixademe empratar. Vémolo na esquiniña da mesa e sigo disfrutando con vos, explicando estas cousiñas que oxalá vos sirvan, polo menos a ver se sirve a un. Xa estou contento. E cando faz as donacións que moitos dicen chegará, mira, se chega a un, xa é abondo. Vémonos agora, vale? Un chisco, agora. Nunha tixola rustrimos ben as cebolas, engadimos o pemento doce, o azucre, o caldo, a soia, a semente de sésamo e unha cullerada de kimchi. Mesturamos e reservamos. En auga fervida hidratamos os fideos chineses e noutra tixola co peixe previamente aceitado, marcámolo ata obter o noso punto.
empratamos con máis sementes, co gombro fresco e listo para comer. É recende impresionante, que eu xa non sei se coller esto e metelo así, directamente coller un garfo, metelo nun bocado, non sei que facer. Son estas cousas que son un pouquiño diferentes no noso padal, non? E que, pois que non se comentan a menudo, porque o día a día, pois fai que teñamos os bistés, ou que teñamos ese guisiño, ou esa pataquiña e tal. Entón son estas cousas que sempre chaman e dan ganas de comela. Así que non me vou entreter máis, o único que vou decir é despedirme, que é unha idea máis, que é unha receita aberta, que descubrades este tipo de produtos, o kimchi, e nada máis. Tes aí unha mancha, Alex, no obxectivo? Ven aquí que che limpo, ó. Ven aquí que che limpo. Xa o teño. Vémonos. Chao.